Sabías que este ano 2025 trouxo novas para aqueles que vivides de alugueiro? En xaneiro estreouse o novo índice de referencia para o alugueiro de vivendas, o IRAP, un índice que ven a sustituir o anterior IPC e que pretende ser unha maneira de controlar a suba de prezo nos alugueiros. Polo de agora está a cumplir o que prometía, pois o último índice publicado do IPC notaba unha suba do 2,8% e, sen embargo, este novo IRAP é somente dun 2,2%. Pero, ollo, só se aplica aqueles contratos de alugueiro que foron asinados despois do 26 de maio de 2023. Aqueles contratos que xa foran asinados previamente seguen sendo actualizados conforme o IPC. Moi interesante que na página web do Ministerio de Vivenda existe unha ferramenta onde podes revisar cal sería a actualización correspondente ao teu contrato en función de que ses asinado antes ou despois do 26 de maio de 2023 e poderás incluso ver os resultados e comparalos. Pero lembra que ambos índices son só unha referencia e son renunciables, non é obligatorio realizar actualización. Por exemplo, se o IPC ou IRAP é positivo, o beneficiado é o propietario que pode levar a renda, pois é el quen podería renunciar a ese dereito. No mesmo caso, se o IPC ou IRAP fora negativo, é o inquilino quen podería renunciar a esa rebaixa. O IRAP só se aplica a aqueles contratos de alugueiro de vivenda habitual, non para alugueiro de vivenda de tempada ou uso diferente o de vivenda. Crees que surtirá efecto e realmente será unha ferramenta moderadora e estabilizadora dos prezos de alugueiro?